para que dunha vez por todas as que traballamos coidando as nosas dependentes deixemos de ser precarias, invisibles, explotadas. Seguimos traballando con poucos medios, seguimos traballando con eses baixos salarios e expondo tamén as nosas vidas e a vida das nosas maiores. Porque cando todo isto comezou, non se preocupou Feijóo de darnos os test necesarios para saber si nos éramos vector de contagio para os nosos maiores. Estamos a facer turnos de 38 horas. Se nos ocultaba información, non se nos quería dar os equipos de protección, se decía que non pasaba nada. Porque todavía hai compañeros desplazados a traballar con xornadas maratonianas e máxima exposición ao virus, sen EPIs nin outros medios de traballo. Fomos requeridas para traballar nas residencias, a moitos quilómetros do noso lugar de traballo. Baixo unha desorganización, un medo, sen recibir a formación adecuada e unha incerteza de que podamos voltar sas e salvas ao noso fogar. Que nos proporcione material de protección e que non sexamos nós as traballadoras a que o teñamos que buscar pola nosa conta. Porque a vida dos nosos maiores vale moito. Que non confinen os nosos dereitos. Isto non é unha guerra contra unha enfermidade, isto que é unha luta de clases, e para que gañe a nosa clase o día 10 de abril, eu tamén ás 12 da mañán vou facer cazolada. Para defender os nosos dereitos. Para que non confinen os nosos dereitos. Porque nós, as que coidamos, somos as que sostemos a vida. Que non confinen os nosos dereitos. Seguimos na loita.